Patri, un auténtico cemiterio de automóviles espallados por varios lugares de Novo Mesoiro, coches abandonados, denunciades. Sí, neste barrio ademais, nesta zona temos bastante problema de aparcamiento. Rodas pinchadas ou con moi pouco aire, absolutamente sucio. Exacto, miramos ao redor e vese que este coche pois está sin mover desde hai algún tempo, pero para nada é un caso único, que é a vosa denuncia. Non é un caso único. Temos ao redor de entre 4, 5, 6 coches por todo o barrio nesta situación. Moito problema para aparcar nesta zona e, a queixa dos veciños é que estos coches que levan moito tempo abandonados que o Concello recolla. Esta só foi a primeira parada dun percorrido que facemos hoxe con Patri, porque para nada, como xa dicía ela desde a presidencia da asociación, non é unha excepción. Poucos metros despois do primeiro atopamos este, Patri, pero que xa ten unha pegatina da policía local. Efectivamente, xa está notificado este vehículo que leva, según pon a pegatina, máis dun mes estacionado aquí e sen mover. En 7 días, se non recibe comunicación, vai nos retirar. Estamos todos desexando. Esperamos ver estas pegatinas no resto de vehículos que levan máis dun mes abandonados no barrio. Porque lembramos, cada vehículo con o seu pegatina aínda, a vos estamos a restar unha praza de estacionamento. Temos casos singulares, acábanos de contar agora unha veciña como que podería ser este vehículo. Xente ou veciños que non se queren desfacer deles ou non nos poden manter ou non nos queren vender, vanos movendo, pero que siguen ocupando sitio, espacio, e se ven que os vehículos están abandonados. Na nosa ruta, se hai un exemplo, Patri, ti xa non lo avanzabas, que non vai pasar desapercibido. É un claro exemplo de un vehículo que eu penso que nunca máis vai rodar. A parte frontal, mesmo con cinta adhesiva, veno aí, vemos por un lateral a pintura levantada, na parte posterior está tamén con reventado, e un caso máis arredado, pero un caso máis que sufrides no barrio. Efectivamente.